O sistema visual dos seres humanos é un aparato portentoso. O ollo é unha máquina de captar luz, radiación electromagnética. Na retina, dentro do ollo, temos células que fan unha interesante transformación da enerxía. Converten a luz, a radiación recibida, en descargas eléctricas. Esas descargas, ao chegaren ao cerebro, orixinan as imaxes que vemos. Pois sí, as células da superficie da retina son algo así como os píxeles da superficie receptora das cámaras digitais. Os seres humanos temos unha retina con 100 megapíxeles. Pero a cousa non funciona como nos aparatos digitais. Os receptores da retina non se activan todos á vez, senón que están especializados para funcionar en distintos momentos. Temos, basicamente, dous tipos de receptores. Uns chamanse conos, son os que se activan durante o día ou cando a luz ten moita intensidade. As imaxes que producen os conos son a cores, creadas ao mesturar os distintos tipos de radiación que poden detectar. Pero pola noite, ou cando a intensidade da luz é moi baixa, as células que se activan son outras, chamanse bastóns. A imaxe que producen os bastóns é en branco e negro, xa que todos detectan o mesmo tipo de radiación e non poden crear distintas combinacións. É por iso que, pola noite ou con pouca luz, non podemos ver as cores. Isto de converter radiación electromagnética en sinais eléctricos non é exclusivo dos seres humanos. Hai moitos outros animais que tamén fan isto para crear imaxes a partir da luz. Moitos insectos, por exemplo, ven as cores perfectamente. As abellas detectan unha gama de cores moi similar á nosa e incluso poden ver radiacións que nós non vemos, como a ultravioleta. Precisamente por iso, as flores teñen distintas cores, para chamar a atención dos insectos e outros animais polinizadores. É normal que gran parte do mundo animal teña estes detectores de radiación. É unha maneira de aproveitar a luz emitida polo sol para crear imaxes.